Non o esquezas, os teus datos sí que importan. Actualmente, co uso de Internet, dentro dos nosos dispositivos, tratamos con máis datos persoais que nunca. Aínda que os datos persoais están protexidos pola Unión Europea e pola lexislación española, a protección destes datos debe comezar sempre por nós. Sigue estas recomendacións para protexelos. Comparte con cautela a túa información persoal e a doutras persoas. Revisa con calma os termos legais das aplicacións. Axusta os permisos que precisan as apps instaladas nos teus dispositivos. Revisa a privacidade dos teus perfis e non esquezas pechar sesión cada vez que saias. E o máis importante, lembra que para calquera dúbida ou consulta sobre o tratamento dos teus datos, podes recorrer ao Servizo de Atención á Cidadanía que pon a túa disposición a AEPD. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.